A Ría da Estrela presentou en Fitur dúas peregrinacións marítimas como exemplo de tradición, cultura, historia e espiritualidade. A Feira Internacional de Turismo Fitur segue a desenvolverse en Madrid, cita ineludible no sector no que onte estivo presente a Ría da Estrela. Nesta ocasión, a súa proposta estivo baseada nas rutas marítimas, en dúas nas que se engaden novidades. A presentación foi o espazo elixido para afondar na sexta ruta Rías Baixas Camiño de Santiago da Ría de Muros Noia, e na primeira raid marítimo Baiona-Santiago, vencellado á navegación histórica de mariñeiros como Pietro Querini e a Vía Querinísima. De tejer y de construir una ruta marítima hacia Santiago desde Bayona y constituir una peregrinación canónica, en el sentido de conseguir hacer un mínimo de 100 millas náuticas, ¿vale?, navegando para llegar a Santiago. Lo hacemos a través de un camino histórico, que es el de la Ría de Muros Noia, que coincide también con un itinerario histórico, que es el de la Vía Querinísima. Ruta que parte de Venecia, pasa por Creta e a través da que este mariñeiro peregrinou a Santiago no século XV navegando pola ría de Muros e Noia. Ruta que se une ás Rías Baixas Camiño de Santiago, que conecta Baiona coa ría percorrendo 100 millas náuticas e rematando en Santiago. Desde hace años es una ruta que está funcionando, es una realidad de mercado porque dos navieras, dos compañías de charter están vendiendo este producto y es un producto que, como decíamos, está teniendo la respuesta del mercado. Como os decíamos, es una ruta que se fundamenta en hechos históricos y esto que os represento aquí es la Vía Querinísima, ¿vale?, que es este gran itinerario, que nos conecta con el resto de Europa. La clave, una peregrinación canónica de 100 millas de recorrido. O presidente da Ría da Estrela e da Asociación de Municipios do Camiño da Ría de Muros Noia, Luis Oujo, destacou e agradeceu a colaboración das entidades que fan posibles estas rutas marítimas. 10 paesi europei, un percorso che ha oltre 6 secoli di storia e che premia effettivamente il percorso Muros Noia Santiago. Penso che questa collaborazione sarà di reciproca soddisfazione per tutti. Incentivar a otros clubs, no solo que seamos nosotros y Portosín los que lanzamos hace 6 años este proyecto. Yo creo que es un proyecto bonito que nos ha salido muy bien durante estos 5 y esperemos que esta sexta edición sea igual de buena que las anteriores, y animar a otros clubs náuticos porque es una oferta muy bonita y hacer estas rutas enlatadas hasta Portosín, Muros y Noia es un auténtico placer navegar por nuestras rías. Oujo afondou na importancia de contar con estas rutas marítimas para potenciar o turismo na comarca. A regata que facemos desde Baiona a Portosín está tendo un éxito total. Así é que temos que xa desdoblar pois esta ruta polos grandes pola cantidad de tránsitos que queren facer esta ruta e tanta xente que está anotada. Así como me vistes aí na presentación, e a verdad que estamos moi contentos e queremos que sea tamén pois como unha aposta dun camiño por mar que non existía, e creo que esta é a ruta ideal, non? E destacou a relación que hai agora mesmo con Italia a través da vía Querinísima. Aí estamos traballando porque, bueno, pois para que sea reconocido, incluso chegar a facer pois unha ruta, así como pode ser o camiño francés, o camiño portugués ou o camiño inglés, tamén poder chegar a ser o camiño por mar italiano, non? E en eso estamos traballando e creo que co esfuerzo que estamos facendo e co traballo que se está facendo, pois mira, cos náuticos, xa vimos ahora que tamén estaba aquí representado o Monte Real Club Náutico de Baiona, o Náutico de Portosín e moitos outros náuticos, e tamén pois ca axuda dos propios da Vía Querinísima italianos, e tamén temos interés en náuticos de Portugal, como pode ser un náutico o náutico do Porto, que tamén están interesados. O que podería ser o xerme dunha nova vía que conecte Italia, Portugal, a Ría de Muros e Noia e Santiago. Na presentación da Ría da Estrela interveu tamén a delegada da Xunta na Coruña, Belén do Campo, quen destacou esta ruta náutica como un exemplo de identidade, historia, cultura e mar. Con una propuesta que presenta a la perfección lo que es Galicia y lo que quiere Galicia ofrecer al mundo, que es identidad, que es historia, que es cultura, que es mar y que también es hospitalidad. Y este año presenta además esa novedad con esa etapa previa también en Oporto, ante esa peregrinación marítima más numerosa de la historia moderna, que no competitiva y sobre todo con el mayor número de participantes de la Europa Atlántica. Unhas horas antes foi a quenda de Barbanza Arousa, que baseou a súa presentación na enogastronomía a través dunha viaxe pola historia dos sabores. A verdade é que, bueno, a nosa comarca ten moitos elementos para poder, digamos, anunciarse, non? Este ano elixeuse a gastronomía, os nosos viños, que son un produto realmente excelente, pero bueno, ben podíamos elixir calquer outro aspecto como o patrimonio ou a natureza mesmo, non? De todas formas, evidentemente, a nosa gastronomía e os nosos viños, que ademais teñen o ISP de terras do Barbanza e Iria, pois son excelentes. Esta é unha oportunidade única para poñelos en valor e podelos anunciar e dar a coñecer pois a todos os públicos. O proxecto ten previsto a creación dos museos da conserva e a salazón, a realidade aumentada no barrio dos Cataláns na Pobra ou o desenvolvemento de aulas de viño e gastronomía, iniciativas enmarcadas no Plan de Sostibilidade Turística en Destino dotado con 1,5 millóns de euros.